E xoves, derradeiro xoves de tempada aquí en Radio Culleredo da Terraza, e derradeiro xoves para falar no nome do rock and roll e deixarlles recadiños así para que aproveiten o verán musicalmente falando, porque se non van a algún festival, ao mellor poden recuperar a discografía de algún artista ou grupo que lles guste. Fernando Sampedro sempre nos dá os consellos. Que tal o noso gurú musical? Que tal? Moi bo día. Moi bo día, pois sí, estamos en época xa de festivais, verbenas, saraos ao aire libre, e bueno, seguro que calquera pois vai a acabar en algún deles, sexa gratuitos ou non. Aínda non coñecemos, por exemplo, o plato forte, non, que é o Noroeste Pop Rock de Coruña, en plenas festas, no mes de agosto. Bueno, sí, sabemos algún nome, como Equan de Bunnymen, por exemplo. Bueno, non está mal, uns clásicos británicos dos 80, que se poden ver perfectamente. Así, oscuros, post-punk, non? Eu entrevistar ao seu líder, a Ian McCulloch, fai xa igual 12 ou 15 anos, e contra todo pronóstico recordo que fora un tipo moi simpático e divertido. Como me contaras ti que o líder dos Ilegais, que era un tío super buen conversador, que eu non o coñecía, dicía, eu tamén, contra todo pronóstico, pois non, era un tío estupendo. Don Jorge Martínez, bueno, sí, tiña que ter unha estatua en cada pobo de España. Sí, eu aficioneime cando morreu Robbie Iniesta, recuperei tamén a Jorjón. Vaya entrevistas que facía. Non tiña un desperdicio. No. Bueno, pero antes de eso, pois, antes de que chegue o mes de agosto, pois hai bastantes cousiñas. Mira, xa o mércores que ven, o día 30, de xuño, pois xa empeza o Resurrection No, cando é o 30? Que non sei nin que é o martes, perdón, o día 1. O mércores día 1. O mércores é 1, sí. Hasta o 4, 1, 2, 3 e 4, pois ten lugar en Viveiro o Resurrection Fest, con Iron Maiden, Marilyn Manson, de cabezones de cartel. De cartones de cartel? De cabezones. Ah, te entendí cartones. Se nota que non escoito nada, Claro. Bueno. Pero tamén hai outras cousiñas, non todo van ser grandes saraos, non? Coñecidos por todos. Igual eu vos recomendo aquí un par de cousiñas que se... Sala, concertos pequenos, claro, sempre. Que se vos pasaron así por alto porque estades pensando en tanta verbena e festival ao aire libre. Macrofestival, hai que ir ás salas pequenas. Claro, pero... Que son as sorpresas grandes. Efectivamente, como a que vai ter lugar este venres. Mira, a ver. Sí, mañá. Sin ir máis lonxe, no Mardi Gras, donde se non, pois imos recibir a un trío de norteamericano, Nick Dittmeyer and the Sawdusters. Cada vez os buscas máis longos. Eu non os poño, Como repito eu eso? Nick Dittmeyer and the Sawdusters. Madre de Dios. E esta xente que fai? Esta xente fai rock americano, moi teñido de country. Bueno, nunha onda Steve Burley, Jackson Brown, John Mellencamp, Tom Petty, bueno, non é a súa primeira vez. Aparte as datas, pois claro, non son as mellores. A súa primeira vez na comarca, dicen, Coruña. Incluso en España, É a súa primeira xira española. Son unha banda relativamente nova, eles son uns treintañeiros, e chegan por primeira vez a España. Bueno, pois un country rock fresco, que polo que puiden ver de vídeos en directo, a verdade francamente interesante. Claro, o típico bolo de sala os que nos gusta o rock and roll, pois esta banda creo que vai colmar as nosas ansias, as nosas expectativas. Logo o sábado, pois mira, que vos apetece, ademais de maneira gratuita, pois a dar unha volta ata Carballo, porque ali se celebra a edición deste ano do Rock in Carballo, sesión vermú con 2 grupos, e logo xa de tarde noite, a partir das 8:30, pois 4 máis. A ver, para min persoalmente o máis interesante é a sesión vermú. Están os Stomping Riff Raffs. Non tes por que non ser, claro, evidentemente. Están os Stomping Riff Raffs que, bueno... Xa fixen a pausa para obligarte a decirlo outra vez rápido. Stomping Riff Raffs. Ahora sí que te rebucaste. Banda xaponesa que xa podemos ver no Touliña Pop o ano pasado. Agora repiten en Carballo, bueno, son unha festa. Tres niponas e un nipón chegan a Carballo e van montar... E fan un concertón. Efectivamente.
Bueno, logo despois un quinteto rockabilly que non me acordo como se chama. Pero fan rockabilly. Fan rockabilly e xa está. Punto pelota. E logo o que pasa é que pola noite a ver, Rocking Carballo, pero meter a León Benavente, o infumable León Benavente, de cabeza de cartel nun festival que se chama Rocking Carballo, o sinto, pero non ten sentido ningún. Logo hai outras bandas, Menta, que tampouco encaixan bueno, nos parámetros do rock. En fin, máis ben sería Tiburona. Tiburona, eu o sinto... A mí me sona reggaetón. Non, estiveron no Noroeste Pop Rock fai un par de anos tocando na Plaza de España. Pero entran mellor que León Benavente, non? Sí, pero Tiburona eu as vin nesa ocasión na Plaza de España, Campo da Leña, como lle queirades chamar, non sei onde está a leña, pero estaba no seu momento histórico. Estaba, claro, sí. Bueno, as vin daquela me pareceron terribles. É un trío femenino, pero que está moi verde. Igual agora melloraron un pouquiño, pero vamos, me pareceron, o sinto, pero porque as intencións eran boas, pero os resultados eran penosos. Os que decías antes da sesión Bermú, aparte dos Stomping Riff Raff, son The Mean Devils. Efectivamente. Que son portugueses, non? Portugueses, dixen. Por que dixen eu alemanes? Bueno, creo que son portugueses. Sí, que ten razón. Ves? Que me vai máis rápido a cabeza que... Bueno, para eso está San Google tamén. Tamén, para correxirnos. E bueno, pois mira, xa temos o venres e o sábado arreglado. E logo, pois, empeza hoxe xa ata o día 3 ou 4 o ciclo de Noites do Porto, cunha programación diversa, tanto en salas como en grandes recintos. Bueno, comezou xa co inefable Xoel fai un par de días, na noite de San Xoán. Bueno, a min as propostas que máis me interesa pois son as que teñen lugar nas salas, como neste caso o domingo, no Mardi Gras estará Ellis D, que, bueno, un pop punk británico de novo cuño. Bueno, pode ser un descubrimento, paga a pena botarlle un vistazo. O Luns non é dentro dese ciclo, é dentro do ciclo delas, son artistas, pero bueno, que tamén ten lugar no Mardi Gras, o Luns 29. Stacey Antonell, dende Nashville, unha cantautora country, tamén medio camino entre a música de Nashville e a de Texas. E, bueno, pois tamén en formato dúo, unha cousa tranquiliña para empezar a semana, o lunes, logo xa haberá desparrame, porque podemos empezar o lunes, o martes, en Noites do Porto, pois temos na Sala IN a Curtis Harding, que é un dos novos valores do soul, pero do soul máis na súa vertiente máis psicodélica. Sí, é un soul psicodélico moderno que eu recoñezo que desperta tantas pasións como odios, pero que é interesante. Quero velo en directo, a ver por onde se decanta. Por onde tira, non? Claro. E logo, pois xa o mércores xa arrancou Resurrection. E quero facer unha última recomendación, porque aínda que non sexa rock, tamén dentro do ciclo de Noites do Porto, o día 2, o xoves que ven, aparte de que conflúen Tom Jones na Coruña, Deep Purple en Vigo, Iron Maiden en Viveiro. Bueno, pois máis desapercibida vai pasar, e non vai poder ser desta volta, pero a teño apuntada para ver a próxima vez que recale por estas terras a María José Llergo. Sí, é unha especie, é como Rosalía pero en bon. Rosalía benvida por primeira vez a nosa lista de... A ver, dito así, pois é moi xenérico, non? A ver, Rosalía é moi boa artista. A mí non me gusta o estilo que ten agora. Claro, a ver, o de Llergo é máis un flamenco fusión, pero máis cerca quizá dunha proposta máis ambiental, máis progresiva, se lle pode chamar así. É menos comercial. Sí, máis quizá máis cerca de Triana. E a mí me empezou a enganchar porque varias das súas cancións aparecen, varias das súas cancións, por eso me empecé a interesar por María José Llergo.
a raíz das súas aparicións, eu recoñezo, non me dou en prendas, de que varias cancións aparecen na triloxía de series que comentamos aquí, de La novia gitana, La nena, La red púrpura e La nena. A partir de aí, me gusta isto que está soando. Coincidiu que 3 cancións eran de María José Llergo, e bueno, por eso digo que me gustaría vela en directo, ese acercamiento aos sons progresivos dos 70 duns Triana, por exemplo, pero feito a maneira actual. Entón, pois, bueno, coincide mal esta vez, pero seguro que volve a cidade nun futuro e a poderemos ver con calma. Home, que esas citas que dis que son claro, que imprescindibles. Agora se xunta todo. Sí, a verdade que sí. Así que, pois mira, xa temos a semana completa. Eso de descubrir o mellor atraverso do cine ou dunha serie, a min me ven á cabeza Un ciudadano ejemplar, a película na que fai de malo Gerardo, como dice un amigo mío, Gerardo Butler, esa película que hace malo de pai de familia o que lle matan a familia, entón a partir de aí se volve casi un terrorista e pon en jaque a cidade, non? En venganza. Bueno, pois aí sale un temazo que é Since a Good Man's Brother de Grand Funk Railroad, que eu non os coñecía para nada, e me parece un temazo pero impresionante, descubrí ese grupo a través de aí. E tantos descubrimentos que fai un mellor que non ten... Pero que Grand Funk Railroad é unha desas bandas que... Bueno, pero eu non os coñecía. Bueno, pero agora xa sí. O sí. dende 2010 que é a película. Bueno, pero é que en calquero fogar de ben debe haber ao menos un disco de Grand Funk Railroad. Eu agora digo que sí. E eu que sempre pensei que o meu fogar de ben descubrín que non. Claro, ata ese momento, se non tes discos de Grand Funk Railroad, eso non é un fogar. Hai que ler, sí, hai que ler moito, pero hai que ver tamén cine porque descubres moitas cosas. A miña afición a hora da ópera ven do cine, de ver El Padrino, por exemplo, sin ir máis longe. Bueno, pues ben está. Pues a miña... Padrino e Hechizo de Luna. That's Amore. Que cantaba Dean Martin. Sí, señor. Unha das miñas películas favoritas, Estaba Cher e Nicolas Cage, que máis se pode pedir. E Olimpia Dukakis. Olimpia Dukakis, recompensada cun Oscar, Dani Aiello. E Vincent Gardenia. Unha película unha obra mestra como imprescindible, vamos. Feita por un artesano como Norman Jewison. Sí, señor. Pero bueno, pois, ladies and gentlemen, moita música, moito rock. Si vos acercades a ver a versión moi descafeinada, pero casi parece que te voto hoxe, porque casi non te dixo esta volta. Está ben. Me vas a permitir que recomende eu unha canción, pois xa que estamos falando de Grand Funk Railroad, recomendamos a ver se digo ben, Since a Good Man's Brother. Efectivamente. Non van vir a tocar por aquí, pero no, me parece de feito a banda xa non existe. Mira, vos conto rapidiño a situación de Grand Funk Railroad. O seu líder, Mark Farner, é cristiano reconvertido destes norteamericanos que se reconvirten. Pero seguía tocando, Sigue tocando, ten casi 80 anos. Pero, por exemplo, un amigo meu que viaxa bastante a Estados Unidos, é moi seguidor do rock, pois pillou a Mark Farner, o líder, unha vez tocando na beira dun río. Sí, nun picnic que organizan así, é unha cosa moi yankee, non? Para as familias, bueno, como facíamos aquí o Día da Familia, claro, en Culleredo, aquí na Laboral. Unhas food trucks, todo. Sí. Bueno, pois a beira do río, pois ali facían un concerto así improvisado. Sí, pasar unha tarde, pois toca un artista ou dous, e un deles era Mark Farner. O sea, o quedaríamos aquí por ver ese concerto, Home, claro. O quedaríamos aquí. E logo, os antigos compañeiros de Mark Farner seguiron como Grand Funk, xa sin Railroad, e tamén siguen xirando eventualmente, cando poden, tamén co repertorio, pero sin, claro, a voz principal, a guitarra, era Mark Farner, o principal compositor. Entón, pois, se separaron. E, bueno, pois, mira, a mí, cando me contou que eso, me fixo moita gracia que tocara, pois, me imagino ali na beira do río, sí. no picnic, ti ali comendo a tortilla e a empanada. Parecía máis o Festival de Ortegueira que outra cosa. Pero, bueno, sería bonito. Bueno, pois, nos despedimos con Grand Funk. Con esta imaxe tan bucólica. Podíamos despedirnos con
Iron Maiden, Podíamos. con Deep Purple, Pero aquí somos imprevisibles. co propio Tom Jones, ou seja, que moita música que disfruten Exacto, eso é importante. do verán, que vayan se poden a concertos, e en setembro pois voltamos no nome do rock and roll. Gracias, gurú. Unha aperta. Moitas grazas. Feliz verán.